Moi boas tardes, un saúdo de Manuel Vicente. Desta volta contamos coas nosas colaboradoras Viviana García Visos e Débora García Bello. Somos o equipo de Efervesciencia. A cura do aburrimento é a curiosidade. Isto é de Dorothy Parker. Un dos signos universais do Camiño de Santiago é unha cuncha de vieira que os peregrinos levaban de volta ás súas casas como proba de ter chegado a Compostela. E precisamente, falando de vieiras, un equipo suizo-israelí de investigadores veñen de publicar o mes pasado un artigo en Science onde estudan en detalle o sistema de visión de tan suculento molusco. Resulta que a humilde vieira posúe ata 200 ollos. Pero isto non foi o que chamou a atención dos investigadores, senón o seu sistema de funcionamento. A maioría dos seres que temos ollos podemos ver grazas a unha lente, o cristalino no noso caso, que enfoca a luz que recibimos sobre a retina. Pero nos pectínidos ou vieiras de toda a vida, o que acontece é que en cada un dos seus minúsculos ollos hai un pequeno espello que reflicte a luz cara a dúas retinas, unha para a visión central e outra para a periférica. O que descubriron os investigadores é que estes pequenos espellos estaban construídos a partir de multicapas de cristaliños orgánicos de tamaño micrométrico que reducen as aberracións ópticas. Todo isto pode parecer un pasatempo, pero non o é. Os telescopios actuais son de tipo reflector, é dicir, con espello, ao igual que as vieiras. Para pescar o maior número de fotóns posible e poder ver obxectos máis distantes, precisamos de espellos o máis grandes que poidamos construir. Pero técnicamente é moi difícil facelos dunha soa peza. De aí que a solución en multicapas da vieira pode ser a inspiración para deseñar telescopios potentes con espellos segmentados. Benvidos á Efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. A ciencia para andar por casa é cousa de Viviana García Visos. Moi boas tardes, Viviana. Boas tardes, Manuel e feliz ano. Feliz ano igualmente. Nestes días que atacan a gripe e máis outros virus propios do inverno, unha maneira que temos de decidir cando debemos acudir ao médico ou cando non é comprobar se temos febre ou non. É dicir, máis aló dos 37 graus Celsius. Pero algo que hoxendía sinxelo de saber cun termómetro nas nosas casas non era tan doado hai un tempo. Non é así, Viviana? Pois efectivamente non o era. De feito, ata o século XVI a temperatura corporal só se podía monitorar coa man, poñéndoa sobre a fronte, a cara, o pescozo. E claro, dependía moito da sensibilidade, da pericia, da precisión do médico, que era quen decidía se había febre ou non. Ata que chegou o noso amigo Galileo, alá polo 1592, que inventou o que podíamos chamar un primitivo termómetro. Si, era o termoscopio, un antecesor do actual termómetro. O invento, consistía, a ver se a xente pode imaginalo, consistía nunha botella de pescozo fino, dada a volta e mergullada un pouquiño, non, lixeiramente nunha vasilla con auga, e o que facía era que a botella quedaba chea de aire e a súa boca en contacto co líquido. Entón, cando facía frío, o aire do interior da botella, diminuía o seu volumen, o cal succionaba auga da vasilla e subía polo pescozo da botella estreito en forma como dunha columna de auga, non? Entón, a altura da columna era proporcional á calor externa que facía pois calentar ou enfriar o aire da botella. E asiña, outros científicos melloraron este invento sustituindo o aire por líquidos máis precisos, como o caso do alcohol de toda a vida. Había unha nova maneira de medir a temperatura, ademais da man, e os médicos tamén a usaron para poder medir, como non, a temperatura corporal.
Sí, viron que a temperatura corporal mantiñase estable todo o ano, é dicir que alrededor dos 36 grados Celsius, podemos dicir un poquinho máis, non? Maior entre 35,5 ou 36,5, pois o corpo humán está sempre nesa marxe, da igual que se mida en verano cando fai moita calor ou en inverno cando fai moito frío, sempre temos esa temperatura constante. Non foi ata mediados do século XIX cando o médico alemán Karl Gunderlich estableceu o que era febre, porque ata daquela non había un límite a partir do cal se podía dicir isto é febre, isto é normal. Sí, a verdade é que este home fixo un traballo inxente, un traballo moi grande, porque tardou, de feito, 18 anos en tomar datos clínicos de 25.000 pacientes e facer un análisis de millóns de rexistros, que ao final sacou en diferentes publicacións. A máis importante quizáis foi o curso da temperatura nas enfermidades, estamos xa no século XIX, onde explica que a febre é un signo de enfermidade, que non é unha enfermidade en si mesmo, que ata entón pois non se tiña moi claro. E ademais fai multitude de curvas térmicas típicas de moitas enfermidades como sarampión, a neumonía, varicela, e así veía como se producía esa variación de febre nas persoas. Esa é a típica liña que vemos o mellor nas pelis, o carón, o pé das camas, onde hai unha gráfica onde se ve como varía a temperatura do doente, vai subindo a febre e logo vai baixando, non? Sí, exactamente, é iso mesmo. E por que o límite está nos 37 grados Celsius? Porque a partir de 37 consideramos febre. Bueno, a ver, a verdade é que os médicos consideran febre ao redor dos 38. Cando xa é febre, ata os 37,7 máis ou menos, ao redor, non? Adoitan falar de febrícula, que sería como o primeiro indicio de que algo non vai ben, pero todavía o corpo aínda, digamos, non está a loitar contra unha enfermidade, porque a febre ao final é a loita do corpo contra unha enfermidade. Xa chegamos a temperaturas maiores, superiores aos 40,5 graus Celsius, entón considerase hipertermia grave e pode ter consecuencias irreversibles, mesmo pode fallar o corazón ou algo máis grave. Neste caso sí que poderíamos decir que a febre convértese nunha enfermidade ou por lo menos nunha causa de que se pode facer dano, non só nun síntoma. E cal é o mellor xeito de baixar a febre? Pois meterse en auga fría. Así, parecido a como facemos cando queremos arrefriar as cervexas, que as metemos en auga con xeo. O medero do xeo xa é demasiado, non? Pero sí, meterse en auga fría. Non é o método máis agradable, pero sí o máis efectivo. O que non se debe facer nunca, que hai algunha xente que o tenga, non sei por que o ten metido na cabeza, é abrigarse. Eso de sudar a enfermidade, esos nunca, porque se te abrigas vai subir aínda máis e, O que sí podemos comentar, os que xa temos un pouquiño de idade, que daquela os termómetros eran os famosos termómetros de mercurio, que agora están prohibidos totalmente. Sí, o mercurio é un bo medidor de temperatura porque se expande rapidamente en función da calor que recibe, por eso era tan usado, non? Era o máis, cando nos éramos pequenos era o que máis se vía, pero dende o 2014 está prohibido en toda a Unión Europea porque agora sabemos que ten riscos para a saúde, para o medio ambiente e comprobouse que a inhalación de vapor de mercurio pode producir danos en diferentes lugares, non? Danos cerebrais, neurolóxicos, sobre todo tamén entre a xente máis nova, que normalmente a maioría que ten máis veces febre, non? E máis veces tiña que usar o termómetro. Pero temos afortunadamente os termómetros digitais. Sí, ademais he encontrado que pensa algunha xente son igual de fiables que os de mercurio ou, de outros líquidos e ademais moito máis rápidos. Aunque sí pode ser que ás veces a usalos poida resultar máis complicado e por eso a xente pensa que funcionan peor ou que non é o mesmo, sobre todo para a xente xa de unha idade, non? Como nos que... pero son sinceros, darlle un botón, esperar que faga pipi e xa está, non ten ningún segredo. Sí. Sí, eso, un pouquiño de práctica e miden exactamente igual que os de mercurio. Pois mira que puidemos aprender cousas novas grazas a falar desto da febre e dos termómetros. Grazas, Viviana, unha vez máis por ensinarnos algo sobre a nosa temperatura corporal. Gracias a ti, Manuel.
María Aymerich é investigadora de doutoramento no Departamento de Física Aplicada da USC e gañou o premio para investigadores mozos, no que se recoñece o traballo de científicos menores de 28 anos. Moi boas tardes, María. Hola, buenas tardes. Para explicar en que consiste o dispositivo que deseñastes de simulación de vasos sanguíneos, primeiro, compre falar un pouco das múltiples aplicacións que teñen os láseres. Unha delas é a de facer horadar materiais e poder facer o que se chama microfluidos. Explícanos un poquinho isto. Bueno, realmente no haces los microfluidos, lo que puedes hacer son estructuras, ¿no? La tecnología láser permite, pues como comentabas, ¿no? Hacer estructuras con una precisión que llega a, en el caso de los que tenemos nosotros aquí en el laboratorio en Santiago, a la micra, ¿no? Permite llegar a la micra, pero también permite llegar a dimensiones mayores. Nosotros ahora mismo estamos haciendo estructuras que imitan de algún modo a vasos sanguíneos un poquito más grandes, ¿no? A coronarias, que son más o menos del orden de los milímetros. O que fai o láser de algún xeito é quemar unha parte do material e deixar ese oquiño onde se crea a carne coas características que vos desexades. Efectivamente, lo que hace el láser cuando llega al material, ¿no?, en el que estés trabajando es, finalmente lo que hace en este caso es retirar el material. Se va haciendo, ¿no?, va como comiendo el material por ahí con una precisión excelente. E que características teñen que ter ese material sobre que incidides o láser? Ten que ser materiais especiais ou pode ser calquera clase de material? No, nosotros, según el material que trabajes, pues necesitarás unos parámetros u otros, ¿no? Pero en general puedes hacerlo con diversidad de materiales. Nosotros en particular trabajamos con vidrio comercial, ¿no? Como el vidrio de las ventanas. Pero bueno, se puede trabajar con metales, se puede trabajar con plásticos, muchísimos materiales. En o caso da simulación de vasos sanguíneos, que é o interesante? Que ten de especial a hora de reproducir, de mimetizar estas estructuras biolóxicas? Pues, lo interesante es que si tú tienes un dispositivo, ¿no?, en tu laboratorio que imita, ¿no?, un vaso sanguíneo, puedes estudiar qué es lo que le está pasando ahí dentro, ¿no? Entonces, por ejemplo, si quieres estudiar el flujo de la sangre o quieres estudiar cómo el flujo de la sangre afecta a la deposición de células tumorales que están en el torrente sanguíneo, ¿no?, pues eso te lo permite hacer. Que características teñen os vasos? Porque teñen que ter non unha estrutura lisa, senón unha estrutura rugosa. Efectivamente, tiene una estructura rugosa y esa rugosidad la conseguimos mediante el proceso láser, ¿no?, el de la retirada del material. En ese proceso ya se genera una rugosidad y luego a mayores nosotros mediante un tratamiento térmico controlado, ¿no?, también con unos determinados parámetros, ese valor de rugosidad podemos modificarlo. E a idea é que aí se podan depositar células para facer precisamente máis parecido ao que son os vasos reais. Sí, efectivamente. Una vez está hecho el dispositivo sobre vidrio, ¿no?, lo que se hace es una copia, una réplica en un tipo de silicona que se llama PDMS, que copia perfectamente cualquier estructura que tengas y después, vamos a... Esa parte del trabajo la realizamos en el IDIS, ¿no?, en colaboración con los grupos de oncología y de cardiología de allí. Y lo que se hace efectivamente es cultivar, hacer crecer células endoteliales alrededor de todo ese armazón para que imite mejor, para que imite en realidad, ¿no?, cómo sería un vaso sanguíneo. Cando se traballa con fluidos desas dimensións, teñen unhas propiedades que non son equivalentes ás que podemos atopar, por exemplo, nun río. Teñen propiedades diferentes. Bueno, efectivamente, los fluidos no puedes comparar efectivamente, ¿no?, un río con un canal de las dimensiones que estamos tratando ni con uno más pequeño. Pero tiene una serie de física detrás que hay que tener en cuenta y para ello, contamos con la colaboración. Como ya te he dicho a lo largo de esta entrevista, hay muchos grupos, ¿no?, trabajando en esto y uno de ellos es un grupo dedicado a fluidos, también aquí en física en la Universidad de Santiago de Compostela, que se dedica a lo que es la simulación más a nivel computación, ¿no?, de ver la dinámica de fluidos ahí dentro. Porque un dos puntos nos que ti estás estudiando é que pasa cando hai unha bifurcación. Que ten de especial estas zonas?
Claro, nosotros ahora mismo, una vez tenemos el dispositivo, estamos centrados en alguna aplicación, ¿no?, en poder seguir adelante. Y estamos viendo qué es lo que pasa en las bifurcaciones de las coronarias. Por ejemplo, nosotros intentamos determinar si tener una bifurcación que tiene un ángulo mayor o un ángulo menor determina que puedas tener una probabilidad mayor o menor de que células tumorales que están circulando en el torrente sanguíneo se depositen más o menos. Es ahora mismo lo que estamos mirando. También ver cómo se comportan esas células endoteliales, es decir, si están, por así decirlo, más cómodas o menos cómodas cuando haces pasar sangre según el ángulo en el que se separan los vasos, sea uno u otro. Esa é unha última pregunta para rematar. Que nos saímos un poquinho deste dispositivo, pero é complicado explicar óptica a nenos de 6 anos. Bueno, yo creo que es como todo, hay que adaptarlo. Yo creo que no, que se puede hacer y se debe hacer. De hecho, bueno, junto con un grupo de estudiantes tenemos montada una asociación que se llama USCOS Student Chapter y que precisamente nos dedicamos a la divulgación de la óptica orientada a colegios. Y hemos participado en experiencias con niños de 6 años y entienden mucho, les gusta mucho y es un público muy agradecido. Pois coñecemos un poquiño do traballo que fai María Imerich de como utilizando láser fabrican estes pequenos canais que simulan o que son os vasos sanguíneos para estudio de patoloxías cardiovasculares e tumorais que ven de recibir o premio a científicos menores de 28 anos da Real Academia Galega de Ciencias. Grazas, María, por atender a nosa chamada. Muchas gracias. Hasta luego. ¿Los osos tienen cuernos? No. Entonces, ¿eso de ahí qué es? ¿Una vaca? Una vaca. ¿Y las vacas están en peligro de extinción? No. No. ¿Por qué? ¿Porque hay muchas? Exacto, porque hay muchas. ¿Sabes lo que está en peligro de extinción? Aparte de los osos. Las ballenas. Tú estás en peligro de extinción. Yo mismo te extinguiré si vuelves a dejar a Gaia suelta. Si quieres ser zoólogo, es mejor que te impliques más en lo que haces. A Ciencia, na Radio Galega. Eva Rodríguez traenos as novas da Xencia SINC. Moi boas tardes, Eva. Hola, Manuel, moi boas tardes. Na Xencia SIN traballades en dúcias de novas científicas cada semana. Cando tedes algunha relacionada con Galicia, Eva, danos rapidamente o aviso e así volas podemos traer a Efervesciencia, como vos podemos traer esta tarde a nova dun traballo publicado nunha revista cun nome ben suxestivo, Historical Biology, algo así como bioloxía histórica, Eva. Sí, efectivamente, porque neste traballo de investigadoras da Universidade da Coruña estudaron como chegou o oso pardo á Península Ibérica. Contamos, de feito, o teléfono con Ana García Vázquez, que é investigadora da Universidade da Coruña e coautora deste estudo. Moi boas tardes, Ana. Hola, boas tardes. Boas tardes, Ana. Vos reconstruíste neste estudo a colonización dos osos pardos que chegaron á Península Ibérica despois de Aiseo. Como fixeste este estudo? O sea, que tipo de ferramentas ou datos tedes para facer este estudo? Este estudo está basado en 2 tipos de datos principais. Por unha parte, os datos de datación por carbono 14 e, por outra parte, os datos de ADN mitocondrial. Xuntando estas 2 ferramentas, podemos ver un pouco que tipo de osos pardos e cando estiveron en distintos lugares. A maior parte do traballo está basado en osos pardos que atopamos no noroeste da Península Ibérica, na Serra do Courel e tamén en Asturias. O ADN mitocondrial é ese que se transmite por vía materna, non si? Sí, é o que se transmite de nais a fillos, polo tanto podemos ver como foi as migracións das femias. E concluídes neste estudo que a teoría dos refuxios glaciares, que era que hasta agora estaba vixente, non funciona para a especie dos osos pardos. En que consiste esa teoría dos refuxios? Esta teoría redactouse para os osos pardos actuais.
O que se veu é que os osos do sur das penínsulas europeas están relacionados cos do norte. Por exemplo, os da Península Ibérica, as poboacións actuais cantábrica e pirenaica, están relacionadas coa do sur de Escandinavia. Logo, o que se veu cando se empezaron a secuenciar fósiles, tanto da Península Ibérica como de outros lugares do occidente de Europa como de Inglaterra, o que se veu é que non era tan clara esta relación sur-norte, digamos. Porque coido que pensábase que a Península Ibérica sería como especie de reservorio cando estaba todo xeado e logo volveron a Escandinavia. Sería esta idea, a teoría dos refluxos glaciares era esa? Sí, é unha idea pois moi lóxica, non? Cando fai frío, os animais van a zonas que son máis que teñen temperaturas máis altas dentro do que cabe, non? E logo cando os xeos retíranse, poden ocupar distintas zonas. E vos atopades que non é tan así. Que pasou aí? Sí, atopamos que non pasa isto, non? Por exemplo, hoxe en día podemos encontrar osos pardos en moitas partes do mundo, non? Dende desertos como o deserto do Gobi hasta en Alaska. Entón, o que nos dá que pensar é que non debe de estar tan restringido, non? Ao sur das penínsulas. Cando se mira o ADN mitocondrial e as datacións por carbono 14, o que atopamos é que na época máis fría non atopamos oso pardo no norte da Península Ibérica. Non hai osos pardos do último máximo glaciar, entón, polo tanto, non podería ser o refuxio. O que nos pensamos é que foi unha parte céntrica, por exemplo, en Francia, a partir da cal estendeuse cara a Escandinavia, cara ao norte da Península Ibérica e tamén cara a Inglaterra. Entón, quais son as preguntas que quedan abertas agora sobre o orixe do oso pardo? Por exemplo, o oso pardo da población actual cantábrica, todos teñen un mesmo ADN mitocondrial. Isto debeuse a que a población nos últimos séculos foise reducindo debido á expansión humana e á caza. Pero unha cousa que sucede con este haplotipo de ADN mitocondrial é que non atopamos en ningún dos fósiles posglaciares. O que sí que está emparentado. Pensamos que quizáis este haplotipo estivera noutra parte da Península Ibérica. Por iso é interesante secuenciar outros osos do sur da Península Ibérica. Unha cousa que me parece curiosa é que vos desbotades para o caso do oso esta teoría deste reservorio na Península Ibérica para logo volver a Escandinavia, decides que ese reservorio ten que estar máis ao norte, probablemente en Francia. Ademais, lle chamades como un reservorio críptico. O nome é moi suxestivo. Entón, tamén tedes que agora que reenfocar as vosas investigacións cara a Francia. O que pasa en Francia é que non está ningún oso antigo secuenciado. Sí que hai algún oso da Idade de Bronce, así máis recente, pero non tan antigo, da época fría. E o que sí que hai son datacións, cousa que non sucede no norte da Península Ibérica, non? Que non atopamos ningún oso destas épocas. Entón, un futuro da investigación podería ser ese, secuenciar osos de Francia e intentar atopar onde está este refuxio, porque considerase críptico porque non sabemos onde está físicamente, pero sí que podese deducir por as relacións das secuencias que teñe que estar nunha parte de Europa occidental, pero céntrica. Iso é unha última cuestión que é unha curiosidade, porque cando comentas que antes de vir á Península Ibérica o oso chegou ás Illas Británicas, visto desde agora parece máis complicado chegar ás Illas Británicas que chegar á Península Ibérica, pero daquela era ao revés. Como é isto? Claro, sí. É que Europa, tal como a coñecemos, era distinta na época máis fría, porque o nivel do mar estaba moito máis baixo e tiñamos casquetes polares. Por exemplo, Escandinavia estaba toda cuberta polo xeo, polo cal non podería haber osos aí. Pero o que sí pasa nas Illas Británicas é que estaban conectadas ao resto de Europa. Entón, os osos non tiñan ningún tipo de barreira e poderían chegar ali moito antes, cousa que non pasa coa Península Ibérica, xa que temos os Pirineos, que son unha barreira porque, ademais, están cheos de xeo, e a parte que teñen para pasar os animais sería moi pequena, duns poucos kilómetros. E que sucede no norte da Península Ibérica?
que aí temos unha concentración bastante grande de humanos, xa que non poden tampouco estar máis ao norte, e sería unha competencia de cara a refuxio, non? De cara ás oseiras de inverno. E así foi como acabaron antes nas Illas Británicas, isto antes do Brexit, temos que dicilo, que na Península Ibérica. Estivemos a conversar con Ana García Vázquez, investigadora da Universidade da Coruña. Moitas grazas por atender a chamada de Efervesciencia. De nada, gracias a vos. E tamén estivemos, como sempre que falamos con Eva Rodríguez. Moitas grazas, Eva. Hasta a próxima. Test 37 de resistencia do cristal laminado XRTG do novo tren de alta velocidade ou impacto accidental de aves mediante simulación dinámica de lanzamento de galliformes con canón. Resultado catastrófico. O paxaro rompe o parabrisas e destrue asento do conductor. Aquí falla algo. Non sei o que. Pero se estamos a reproducir o protocolo da Administración Federal de Aviación, especie gallos domésticos, ángulo de incidencia, velocidade, ben, está todo ben. Oes, ese probades a descongelar o polo. Efervesciencia, domingos ás 3 da tarde na Radio Galega. Manuel, como funciona unha neveira? As neveiras que temos nos nosos fogares, incluso temos equipos de aire acondicionados, funcionan empregando un fluido refrigerante. Ese fluido, mediante un compresor, aplícase unha presión que o que vai facer é comprimir ese fluido. Entón, durante ese proceso de compresión do fluido, xeneras unha calor, entón aí entra un circuito refrigerante, que o que vai a facer é eliminar esa calor pola parte exterior da neveira. Entón, cando se retira esa presión, o gas vaise a expandir, e para que o gas se expanda, ten que absorber calor, non? E esa é a calor que vai absorber do interior da nosa neveira. Así, repetindo este proceso durante moitos ciclos, o que conseguimos é que a nosa neveira enfríe e o calor que temos no interior da neveira estáse expulsando pola parte exterior da neveira. E aquí o problema que temos coas neveras é as propiedades dese líquido refrigerante, porque tivéramos un problema coa destrucción do burato do ozono cos CFCs, pero temos que dicir que os hidroclorofluorocarbonados que temos agora tamén serán problemas ambientais. Sí, efectivamente, é dicir, houve unha primeira etapa que foi eliminemos todos eses materiales que destruyen a capa de ozono, pero o gas que se utilizou para reemplazar ese gas inicial ten tamén problemas medioambientales. Neste caso, o problema que ten é que ten problemas de efecto invernadeiro, vale? Ese é un gas que provoca efecto invernadeiro, además moito efecto invernadeiro moi superior ao que pode ter moléculas como dióxido de carbono, non? Dícese que unha molécula deste gas que utilizamos actualmente nas nosas neveiras equivale a ter 1000 moléculas de dióxido de carbono. Actualmente a legislación europea pretende facer unha eliminación destes gases que utilizamos nas neveiras por outros gases que non provoquen efectos invernadeiro, ou buscar novas alternativas, novos sistemas de refrigeración. Unha eliminación que para xa, que para 2020. Sí. A solución que temos que buscar é unha solución na que apremia co tempo, non? Porque é un cambio que as legislacións actuales da Unión Europea se vai empatar en moi poucos anos, entón temos que buscar unha alternativa. Entón, un dos frentes que estamos empregando para tratar de solucionar ese problema é sustituir eses materiales fluidos, non? Que se poden volatilizar e poden escapar á atmósfera por materiais sólidos que non teñen eses problemas medioambientales asociados cos materiais fluidos. La única salvación para la humanidad sería colonizar Marte. Pero claro, para eso tenemos que crear una atmósfera respirable. ¿Y cómo se consigue eso? Generando un cambio climático. ¿No te resulta irónico? Lo único irónico es no poder dormir en mitad de un bosque. Cuidado, no me estoy inventando nada, ¿eh? Stephen Hawking también piensa como yo. Bueno, pues ve a casa de Stephen Hawking a tocarle... Ya me callo. ¿No?
Manuel Sánchez Andújar é investigador do Departamento de Química da Universidade da Coruña. É membro do equipo de traballo conxunto entre o Departamento de Química e o Departamento de Enxeñería Naval e Industrial da mesma universidade, e que veñen de gañar o Premio de Investigación 2017 da Real Academia Galega de Ciencias, precisamente por buscar unha alternativa viable e eficaz aos refrigerantes fluidos. Moi boas tardes, Manuel. Boas tardes. Viñamos falando, Manuel, de que para evitar os problemas ambientais dos refrigerantes fluidos podríamos botar man de refrigerantes sólidos. Sólidos que, ademais de evitar esas pérdidas á atmosfera, poderían ser moi facilmente reciclables. Sí, non ten problemas medioambientales, o sea que sería un material pues, que non se nos vai a utilizar, que non ten componentes volátiles. Ademais, os componentes que nos estamos utilizando pues, son materiales que non teñen ningún peligro pues, medioambiental. E sí, podríanse reciclar e volver a reutilizar. E precisamente vos o que conseguistes demostrar é que un material que ten estrutura de perovskita pode reunir esas propiedades. E cando falamos de estrutura de perovskita, estamos falando con unha familia moi grande de materiais, moitos que se poden sintetizar no laboratorio que teñen unha estrutura moi definida. Sí, a estrutura perovskita pues, é unha estrutura que incluso se encontra na natureza, é dun mineral, é unha estrutura pues, moi sinxela que ten multitude de aplicacións. Unha aplicación que nos pode sonar a todos pues, son as memorias USB que utilizamos ou as tarxetas que utilizamos pues, nos nosos teléfonos móviles pues, para guardar fotos ou para guardar música, pois para guardar ese tipo de información que estamos utilizando son uns tipos de materiais con estrutura perovskita. Entonces, a estrutura perovskita, desde o ámbito científico, é un material que se ven estudiando desde fai moitos anos e que ten multitude de aplicacións. Porque o que ten ademais a perovskita, que tamén están dando moito que falar precisamente con outra aplicación moi interesante, que son como placas solares. Mesmo se están vendo como alternativas ao silicio. Sí, nese campo tamén estamos traballando, pois, facendo investigación nestas novas perovskitas fotovoltaicas, decir que se trata pois de Este é outra problemática, non? O problema que temos actualmente co silicio para a produción de fotovoltaicas é que é un material moi caro, non? Producilo o silicio con unha calidade aceitada pues, para ser aplicado en aplicacións fotovoltaicas requiere un silicio dunha calidade pues, moi elevada, que producir ese silicio é costoso. Entonces eso fai que a aplicación dos paneles solares fotovoltaicos pues, non sexa tan extendido por culpa de problemas de costes. Entonces recentemente, pero imaginemos no ano 2009, pues surdiu unha nova alternativa que é utilizar unha perovskita como material fotovoltaico. É un material pues, que nos últimos anos a súa eficiencia pues, foi crecendo pues, exponencialmente. Actualmente pues, a eficiencia que se consigue con estas perovskitas fotovoltaicas é similar a que se pode conseguir con silicio. E a gran ventaxa que fai pues, moi competitivo frente ao silicio é o precio. É unha perovskita pues, moi barata de preparar. Entonces, o proceso de preparación é moi barata. Entonces, pues, esta perovskita fotovoltaica pues, vai a ter tamén pues, un recorrido pues, moi grande. De feito, hai moitísimos grupos de investigación e empresas que xa están tratando de facer comercial pues, esta perovskita fotovoltaica. E volvendo a estes sólidos que poden ter cualidades refrigerantes, na bibliografía seica que xa existían sólidos que podían ser refrigerantes, pero que para ter estas cualidades necesitabas gastar pues, moita enerxía, ou mellor, por exemplo, facer unhas presións moi grandes para producir eses efectos ou uns campos magnéticos enormes que non eran en absoluto prácticos. Efectivamente, son dos grandes problemas dunhas das grandes limitacións que tiña o de utilizar materiales sólidos como refrigerantes. A gran limitación é que se intentabas utilizar aproveitando a presión, tendrías que ir a presións moi elevadas. Se intentabas utilizar campos magnéticos, tenían que ser campos magnéticos pues, moi elevados. Entonces a gran ventaja desta perovskita é que é unha perovskita híbrida, ¿no? Que ten componentes inorgánicas e componentes orgánicas, e a componente orgánica dá unha certa flexibilidade ao material. Fai que ese material pues, que sea moito máis sensible á presión que digamos que un material que sea 100% inorgánico. Entonces, esa combinación deses elementos, ¿no? Parte inorgánica con parte orgánica, fai que o material sea moito máis flexible e moito máis sensible á presión, sendo necesario aplicarlle presións pues, moito máis baixas para ter un efecto de refrigeración. No voso caso, cando aplicades presión, que acontece? Baixa ou sube a temperatura?
como o igual que pasa nos gases, cando nos aplicamos unha presión, a temperatura aumenta, e despois, cando retiramos a presión, a temperatura disminuye. E isto conseguides facer a temperatura un poquinho máis alto que a temperatura ambiente? De momento, o material que nós temos é un pelín máis de temperatura ambiente, o cal é unha limitación, pero, bueno, a química pois permítenos pois, ir facendo sustitucións. No noso caso temos o catión manganeso, entón temos aí unha serie de elementos, veciños do manganeso, o cobalto, ferro, níquel, cobre, que os cales podemos sustituir para tratar de conseguir que o efecto non só teña lugar a temperaturas elevadas, sino poder traelo hacia a temperatura ambiente. E a presión é unha presión hidrostática, é dicir, é como se estivese asolagado nun fluido, necesitas un fluido aí. Sí, a presión aplicaríase igual cos compresores que temos nas neveras actuales. Os niveles de presión que estamos a cadar, pues, con 80 bares, pues, sería suficiente. Entonces, as neveras actuales, pues, os compresores das neveras actuales poden chegar a esos niveles de presión. E outro problema que, ademais, semella que o voso material non sufre ese problema é que nestes materiais previos que non tiñan estas cualidades, que necesitaba tanta presión ou campos magnéticos ou eléctricos tan grandes, tamén tiñan un problema de que a partir dun determinado número de ciclos deixaban de ter o efecto, que digamos que como se gastasen. Sí, eso suele pasar a veces, e tamén outra serie de efectos que non defectos, sino inconvinte que presentan estes materiales que había antes desta perovskita híbrida, era que eran materiales caros. Estaban feitos con metais que van a ser moi exóticos, é dicir, non son metais que sean abundantes na corteza terrestre, entonces facía que desde o punto de vista tamén da aplicación, o material que ti necesitas para refrigerar iba a ser moi costoso. E os resultados deste novo material os publicaste recentemente, saíron en xuño, Nature Communication, que é unha revista das top. Sí, é unha revista multidisciplinar, non? O sea, nesa revista hai publicacións tanto de química, de física, de medicina, vamos, de todos os ámbitos da ciencia, máis ten o nome de Nature, que Nature e Science, digamos que son as dúas revistas top que hai en canto a nivel de investigación, por lo tanto, estamos moi contentos de poder publicar nunha revista tan importante, sí. E o interesante tamén deste achado é que non é só que decides que neste material funciona, senón que decides probablemente nesta familia de materiais, modificando os elementos orgánicos e inorgánicos, probablemente se podan mellorar as propiedades. De feito, é como se descubrides un novo campo. Sí, efectivamente. A cuestión é que, claro, hasta ahora, a xente para buscar materiales que tuvesen aplicacións no campo da refrigeración, estaba fundamentalmente buscando en aliases. Eran aleacións de mesturar diferentes metais, entonces e ademais non eran mesturar metales convencionales, sino que son metais digamos que exóticos, non? Moi pouco abundantes na corteza terrestre. E nós abrimos o abanico, non? Dicemos, bueno, non só hai esta vía, sino que existe esta outra vía, que esta vía de mesturar componentes orgánicas e inorgánicas, entonces abrimos moitísimo o abanico. Nos creemos que isto é só unha pequena punta, non? Que as propiedades que se poden ir optimizando. De feito, nos poucos meses que levamos tratando de optimizar, xa conseguimos, por exemplo, comentabas da temperatura, aproximala máis a temperatura ambiente e incrementar un pelín os efectos de refrigeración que pode ter o material. Entonces, creemos que hai moito campo todavía de investigación neste tema. Este premio da Real Academia Galega das Ciencias vai a todo o equipo, un equipo liderado por María Antonia Señarís, no que forman parte Juan Manuel Bermúdez, Manuel Sánchez, con quen estamos a falar, Socorro Castro, Jorge José López e Ramón Pedro Artiaga. E, ademais, o que compre dicir que sodes membros do Departamento de Química e do Departamento de Enxeñería Naval Industrial da Universidade da Coruña, que traballades aí no CICA. O curioso do traballo de Nature Communications é
que todos os autores sodes da mesma institución, algo que non é moi habitual. No, eu creo que non sei, habría que non miréis esas casuísticas de que haxa unha publicación pues, con alto índice de impacto e que todos os membros do equipo de traballo pues, sean da Universidade de Coruña. Pues, sí que hai compañeros que igual publicaron, pero son colaboracións con outros grupos de investigación pues, internacionales, ¿no? Pero, sin embargo, que sea, digamos que 100% a investigación feita na Universidade solo da Coruña, e con un alto índice de impacto na revista, sí que non é moi habitual, vamos. Un traballo puramente da Universidade da Coruña que abre un novo campo no que se fixo por un traballo como non pode ser de outro xeito multidisciplinar. No teu caso, ao final de cada artigo científico ponse un poquinho que fai cada quen, como é ese reparto de tarefas, e a tua especialidade é a preparación do material e logo medilo por difracción de rayos X. Sí, claro, somos equipos multidisciplinares, fíjate que aquí hai implicados químicos, ¿no? Que nos dedicamos pues a parte de síntesis e caracterización pues dos materiales pues con diferentes técnicas, a difracción de rayos X pues en unha delas, técnicas de microscopía, etcétera, todas as técnicas que nos permitan pues hacer información da estrutura do ordenamento pues que teñen eses átomos ou moléculas no interior pues do cristal, pero aparte de eso tamén hai que medir propiedades pues físicas, neste caso pues eran propiedades calóricas, entropías, entalpías. Entonces, pues esto fixémoslo en colaboración pues con estes inxeñeiros pues da Politécnica de Ferrol, pues que son especialistas. E despois, claro, con toda esa información, ¿no? Temos que facer unha interpretación. Entonces, pues aí tamén colabora todo o equipo. Entonces, este tipo de traballos, pues se non se fallen en equipo, pues son inabordables, ¿no? O sea, esto de traballar en equipos e de que cada un vaya completando pues diferentes tarefas, pues é moi importante. E tamén é moi importante que teñamos pues todos pues unha visión global pues do problema, non que cada un quede na súa parceliña, sino que todos pues ao final acaban comprendendo o traballo. Xa para rematar, por onde van os seguintes pasos? Os seguintes pasos, claro, nós o que acabamos de descubrir é que a nivel de laboratorio estes materiales pues funcionan moi ben, os parámetros que nos medimos pues son moi bons pues, para este tipo de aplicación, pero ahora queremos facer xa un dispositivo. Entonces ahora temos un novo proxecto de investigación e tamén ampliamos o ámbito de traballo. Vamos a traballar pues, con un grupo da Escola de Náutica, tamén de aquí da Universidade de Coruña, e tamén vamos a colaborar pues, con físicos da Universidade de Santiago, coa idea de tratar de facer un dispositivo, es decir, os materiales que nos preparamos non só deixalos aquí no laboratorio, sino que ver se isto funciona moi ben pues, tamén dentro dun dispositivo pues, de refrigeración. Entonces, esa é unha dos procesos que vamos a facer, preparar dispositivos e, por outra parte, tratar de buscar novos materiais que teñan as propiedades, estas propiedades de refrigeración pues, optimizadas. Pois estaremos atentos aos resultados desas investigacións. Estaba pensando que tedes que poñerlle un nome a esta clase de compostos para que sexan fáciles de definir. No, bueno, non me teñen, no, chamanselle por exemplo, cando o efecto pois é debido a presión, o estímulo externo que nos aplicamos ao material para que surda o efecto, chamanse materiais barocalóricos. Barocalóricos. O gallá poidan sair materiais barocalóricos da Universidade da Coruña que poidan ser unha alternativa factible aos materiais, aos refrigerantes que temos todos agora nas nosas casas e que teñen o problema de que son gases de efecto invernadoiro. Parabéns, Manuel Sánchez Andújar, por este premio da Real Academia Galega de Ciencias e, por favor, fainos chegar a todo o vosso equipo. Pois así o farei chegar. Moitas gracias polo vosso interés e por darnos a oportunidade pues, de divulgar a nosa investigación. Moitas gracias. Dimetilsulfuro. Débora García Bello. Moi boas tardes, Débora. Moi boas tardes, Manuel. A química é unha ciencia da que ás veces se ten medo, pero con coñecemento podemos poñer as cosas no seu sitio, como por exemplo o caso do glifosato. Que é o glifosato? Pois o glifosato é un herbicida, é dicir, é unha sustancia que utilízase para matar ervas ou plantas. E por que é tan polémico?
Pois eu penso que é polémico porque en realidad o desarrollou a empresa Monsanto. Ali polo ano 74 empezou a comercializarse co nome de Roundup. Esta empresa que é a que coñecemos polo tema dos transxénicos pois é un pouco controvertida, entón penso que por iso este herbicida pois ten toda esa polémica detrás, e moitos grupos ecoloxistas pois están facendo presión para que non se utilice. E que empezou a utilizarse porque en realidade mata prácticamente todas as plantas este herbicida. Entón, pois é moi práctico, por exemplo, para botar na carreteira ou en parques, en zonas onde non queres que creza nada. Entón, resulta que había un tipo de plantas que sí que resistían a pesares de que lle botasen glifosato, que era un tipo de plantas transxénicas, que son as que fabricaba Monsanto. Entón era xeñal, porque facías un cultivo de transxénico, botabas glifosato, e aí morría todo, excepto esas plantas transxénicas. Entonces, claro, hai esa asociación entre transxénicos, glifosato, a empresa Monsanto, entón, pois isto fai saltar as alarmas. Digamos que esa asociación é unha asociación antiga, porque a patente xa caducou. Sí, a patente caducou no ano 2000. E claro, é un herbicida que se fabrica de forma barata e moi efectivo, entón é o que utilizan pues, todos os agricultores. Como actúa o glifosato? Pois, en realidade, o glifosato actúa na fabricación duns aminoácidos que son esenciais para a vida das plantas. Entón, o que fai é que non se sinteticen, entón a planta acaba por morrer. Estos aminoácidos, en realidade, esta biosíntesis de aminoácidos que se rompe solamente afecta as plantas, porque non a temos as persoas nin outros animais. Co cal solamente afecta as plantas. Por eso tamén é positivo o uso deste herbicida, porque non afectaría en nada a saúde nin de animais nin das persoas, lóxicamente. Ademais, ten unha vida media moi curta. En 22 días xa se biodegrada, co cal, se pensásemos, se bioacumula, non? Se acumula no organismo e ao mellor dentro dun tempo pois fai algún tipo de dano, pois non, porque en 22 días xa desapareceu. Entón, non daría ningún tipo de problema. O que ocorre é que fixeron os estudios, como fanse sempre, con todas estas sustancias novas, se ten algún tipo de acción toxicolóxica, e estudiouse tamén se será potencialmente canceríxeno. E por aí ven un pouco a controversia. Contoche un pouco, porque houbo como un enfrontamento entre a EFSA, a Autoridade Europea de Seguridade Alimentaria, e a Axencia Internacional para a Investigación do Cancro, que depende da Organización Mundial da Saúde, e parecía que chegaran a conclusións diferentes, porque a uns puxera este herbicida no grupo 2A dos canceríxenos, pero hai que recordar que o do grupo 2A pois son simplemente atende a si hai nivel ou non de evidencia de que hai un posible risco de que poda xerar cancro. Isto non quere dicir que provoque cancro. Por exemplo, traballar nunha perruquería tamén está no grupo 2A e non se proíbe traballar nas perruquerías, non? Para que se teña un pouco a medida. Ou a carne vermella, por exemplo. A carne vermella, exactamente igual. O de, por exemplo, tomar a hierba mate quente, pois tamén está no grupo 2A. O sea, ese é o nivel de perigo. Que é un grupo que se chama que probablemente poden producir cáncer, pero aquí non cuantificas e entonces pode haber un risco, pero non te dice ese risco moi alto, moi baixo, ou nin dosis, nin nada desto. Efectivamente. Entón, en realidade, non había tanta disparidade entre o que dicían na EFSA e o que dicían na OMS. A EFSA o que fixo foi publicar un metaestudio. Un metaestudio é coller todos os estudios que tiñan ata esa fecha e ver que era o que dicían. Analizaron 1500 estudios científicos e chegaron á conclusión de que nin era tóxico o glifosato nin potencialmente canceríxeno. Desde o punto de vista da evidencia científica, o glifosato non presenta problemas, pero inda así no seo da Unión Europea si hubo confrontación entre grupos de países, entre algúns que querían continuar co seu uso e outros que o querían prohibir.
Sí, pero era o que te comentaba ao comezo. En realidade é unha mala interpretación quizáis de algúns grupos ecoloxistas. Entón, claro, se a maior parte da cidadanía dun país pois ten máis, o mellor, máis afectos por esas organizacións ecoloxistas, pois fíase máis dos consellos que podan dar esas asociacións que o que pode dicir a evidencia científica. Entón, eu penso que algúns países votaron que non se utilizase o glifosato un pouco para satisfacer a opinión pública, pero non fiándose da evidencia científica. A evidencia científica dinos que non hai ningún perigo en utilizar este herbicida. E finalmente aprobouse unha moratoria por outros 5 anos máis. Pois sí, agora en decembro fíxose como a última votación a ver se utilizaba ou non este herbicida e aprobouse, así que teremos glifosato para rato. A Unión Europea mantén o uso do glifosato e, pola contra, atopámonos, por exemplo, en Galicia e en España, algúns concellos que se declaran libres de glifosato. E cal é a alternativa? Pois, mira, en Galicia, en outros sitios, isto de cidades libres de glifosato ou de herbicidas tóxicos que encontramos a veces carteliñas por aí pola calle, pois o que din é utilizar vinagre. Chámano vinagre, que realmente non é vinagre. O vinagre é unha disolución que leva ácido acético, pero o vinagre, o que todos comemos na casa, é unha disolución que tan só ten un 5% de ácido acético. Ten moi pouquiño, xa cheira e xa é unha sustancia forte. O que utilizan, o que chaman vinagre, con comiñas, é realmente unha disolución máis concentrada de ácido acético. Isto o que fai é que quema. O que fai é quemar as plantas. Entón, o quemalas, pois, deixan de crecer. Pero isto pode ser unha medida un pouco superficial, porque podes quemar unha planta como por riba, pero non afectar as raíces e que volva a brotar de novo. Entón non é un herbicida, pois eso, moi efectivo. E logo tamén hai que ter en conta pois, o impacto medioambiental e o impacto pois, na vida, non? Xa pensemos simplemente como cheira. Os que temos traballado en laboratorio con ácido acético ben sabemos que o cheiro é moi forte e moi molesto, máis aló do cheiro que molesta respirar o ácido acético, a concentración xa un poquinho máis elevadas. Sí, xa só como molesta é que é unha sustancia irritante. A partir de concentracións do 20%, que en realidad non é unha sustancia non é unha disolución tan concentrada, o 20%, pois xa é irritante para persoas e para animais. Se usámoslo, por exemplo, en xardíns, en parques e demais, pois por aí están as nosas mascotas e están pois metendo os fouciños nese tipo de disolucións. E logo, claro, é unha sustancia, o ácido acético, unha sustancia ácida, como indica o nombre, entón iso altera o pH da terra, entón pode acabar afectando a estrutura dos solos. Pois, grazas á colaboración de Débora García Bello, soubemos do que nos di da evidencia científica que temos sobre as propiedades e o uso do glifosato con relación coa polémica suscitada dentro da Unión Europea. Moitas grazas, Débora, por contárnoslo unha vez máis. Moitas grazas, Manuel. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. E chegamos ao final. Non deixes de suscribirte aos nosos podcasts desde iTunes, iVoox ou a túa aplicación favorita de podcast no teu móvil ou tableta. Pola semana andamos nas redes sociais habituais. Escoitámonos o vindeiro domingo na Radio Galega con máis historias para mentes curiosas. Adeus.